O plan Moves do Goberno quedase sen fondos en Galicia, que repartiu 23 millóns de euros para a compra de máis de 3.000 vehículos eléctricos. Sen embargo, no Barbanza esta opción é minoritaria. O Goberno Central lanzou este ano unha nova liña de axudas para impulsar a compra de coches eléctricos. A partida destinada a Galicia era de 23 millóns de euros e consumíronse o pasado mes de setembro. O plan ten que seguir bonificando as novas matriculacións ata decembro, polo que na comunidade galega hai unha lista de espera d'1 millar de solicitudes que terán que agardar a que o Executivo de España habilite máis recursos. O sector, á espera de ver se isto sucede, ve con bos ollos que se conte con este tipo de axudas. As axudas sempre son positivas porque incentivan un pouquiño a que se compren ese tipo de coches. O que pasa que, por moitas axudas que está habendo, non se está relanzando moito o coche eléctrico. Estamos falando de, porcentualmente, en Galicia entre un 2 e un 3% das ventas, o sea, é mínimo. Algo que deriva de diferentes razóns. A xente, ao ter que renovar o coche, moitas veces se ten que facer unha inversión grande e penso, elige tecnologías que poda usar para todo. E o coche eléctrico hoxe en día ten o uso que ten, uso urbano, entorno urbano, para facer viajes. Vale, pero ten os seus problemas. Entonces, cando tens que facer unha inversión como un coche, que é a segunda compra da vida da xente, pois di, oye, pois vou pensalo, ou voume un híbrido, ou voume un gasolina, ou voume un diésel, que incluso está vendendo diésel. O sea, penso máis. Ademais da falta de puntos de recarga. Estrutura tampouco hai, non? A verdad que non. É un cúmulo de cousas, o sea, aínda hai un margen de tempo grande hasta que os eléctricos empecen a ter cuotas de mercado máis altas. Xa non digo cuotas de mercado dun 50%, penso que queda moito. Sí. Logo das incertezas que hai alrededor dos coches eléctricos, a Unión Europea revisará o calendario de prohibición dos coches de combustión prevista inicialmente para o 2035. Está debatindo ainda eso, o sea, non sei se ao final quedarán os plazos que estimaban eles en firme ou darán algunha prórroga, porque o tema está moi verdón, moi verde. Con axudas como o Plan Moves búscase incentivar o cambio a coche eléctrico con bonificacións de ata 7.000 euros. A cantidade designada para Galicia acabouse, pero na comarca non hai moito tirón. É que a demanda de coche eléctrico tampouco é moi alta, entonces, nada, está moi estancado o tema. O sea, a partida que hubo non foi suficiente para cubrir, o sea, a demanda hai, pero non é unha demanda estratosférica, o sea, é o que é. E para cobrar estas axudas hai unha espera que pode chegar a 1 ano e medio. Non o vexo moi viable, tal como está o tema planteado, non? No seu caso, comeza a haber un lixeiro cambio de tendencia. A xente empeza a preguntar moito polo híbrido. Polo híbrido, sí. Híbrido enchufable tamén, pero polo híbrido moito. É que o tema, máis que polo coche eléctrico, o que está preocupando a xente é o tema da pegatina. Do tema da entrada nas cidades, que hai cidades aquí en Galicia que xa empezaron ou xa van a empezar. Entonces, ter unha pegatina máis actual, ou sea, unha pegatina C, unha pegatina Eco, unha pegatina Cero, pois iso sí que lle importa a xente. Sen embargo, os eléctricos puros no Barbanza aínda non gañan moitos adeptos.